Centos de escolares puderon gozar estes días coa coñecida ópera de Mozart A Frauta Máxica da Man da Banda Municipal de Música e a Compañía de Títeres Viravolta, que organizaron varias sesións didácticas no Auditorio de Galicia. Papagueno, non queres atopar unha fermosa papagueno? Este é un anaco da Frauta Máxica, unha coñecida ópera de Mozart que esta mañá se representou no Auditorio de Galicia. Os encargados de levar a escena foron os títeres da Compañía Viravolta e a música que interpreta a Banda Municipal de Santiago. Pois os valores que dos que fala, de amistade, de perseverancia no traballo e tal, pois creo que son moi, moi interesantes para traballar na escola tamén para cos nenos. A proposta saliu pois de que estábamos nos facendo a Frauta Máxica con un grupo de músicos máis reducido, con un trío, e a propia banda de música lle interesou acoplala, e fixemos uns ensaios con eles, adaptamos un poquinho máis a súa formación, e o resultado pois é isto que está pasando estes días. Centos de escolares de primaria de Santiago e da comarca puideron gozar ao longo destes días desta actuación que tivo varios pases dende o luns. Pois iba de unha bruja e dos chicas que levou un hechizo a un pájaro. Sí que me gustou, pero nunca vi nunha parecida. O espectáculo conseguiu arrancar os aplausos dos máis novos que, así dun xeito ameno e divertido, comezan a iniciarse do mundo da música e nas obras de autores coñecidos como Mozart.